Arregláronse as tablas dos pataláns de terceira, pero arregláronas pensando que foi un motivo polo accidente que hubo aí fai uns meses da persona. Seguimos tendo o mesmo problema, levamos máis de 4 anos desde a cofradía de Rianxo solicitando que se nos fagan uns pataláns como Dios manda, porque somos a única cofradía da Ría da Arousa que non temos amarre para as 200 embarcacións que temos. É vergonzoso que un puerto tan importante como é Rianxo, a nivel de facturación e de embarcacións como ten Rianxo, que tiñamos un puerto que a maioría da xente este amarrado nas escolleras. Mais esta solicitude non é a única, e o Pósito reclama unha resposta urxente a outros problemas para os que dende hai tempo veñen pedindo solución. Así, o patrón maior refírese tamén á necesidade de arranxar as torres de corrente e o suministro de auga aos pantaláns de bateeiros e a sinalización de todo o espazo portuario e estradas de acceso ao mesmo. Outro dos problemas que temos é o pintado das carreteras portuarias. Está sin pintar. A día de hoxe non hai unha desgracia porque Dios non quere, porque máis ou menos andamos con un pouco de cuidado, pero deberían estar sinalizadas na carretera os carriles de circulación dos coches. Tamén reclaman o arranxo da cuberta da lonxa que sufriu desperfectos o pasado inverno por mor do temporal e aínda non foi arranxada. Segundo o patrón maior, Portos cobra unha serie de tasas por servizos que non está a prestar axeitadamente e a situación do porto a día de hoxe é deficiente.